Hoxe era a última xornada, pero lonxe de decaer a programación de Etiqueta Negra foi intensa para despedir a edición deste ano. A nós gustanos porque aquí mostramos cousas distintas, nós mezclamos unha mezcla de tradicional e innovador. Creo que é un nicho de mercado que se adapta a nós. Una oportunidad de que la gente conozca también un poco más el producto, porque por más que tenemos más de 100 años, pero hay mucha gente que no conoce. Durante toda a fin de semana, milleiros de persoas se achegaron ao recinto feiral para que xa é unha cita imperdible co Grumet galego. Vivimos en pleno corazón do Ribeiro, en Ourense, temos cría de porco celta en extensivo, un animal autóctono galego que está en peligro de extinción aínda a día de hoxe. Arrancamos fai 3 anos en pleno COVID, obligados a transformar o noso propio produto. Tenemos una variedad de harina tanto de trigo autóctonos de Galicia, trabajamos también con maíces, centenos, harina de espelta. Unha ginebra de cereixa, sabor a cereixa, única en España, completamente natural. Entonces, vamos a ver se damos entrado nun mercado tan complicado. 80 expositores de non se cita un ano máis para dar a coñecer os seus produtos. A feira ten gañado a pulso unha boa fama como escaparate para público en xeral e profesionais. Dala a coñecer, levo distribuidores, tarxetas de contactos de distribuidores, a xente que lle gusta e que levo boas sensacións da ginebra. Ademais dos expositores, show cookings, degustacións, maridaxes, charlas e incluso música con DJ e sesión vermú completaron a programación dunha Etiqueta Negra que xa se despediu de cara ao ano que ven.